O certo é que nos parece unha auténtica indecencia que, despois de estar acreditado que hai un delito, no sitio de priorizar a persecución do delincuente, o Goberno municipal se dedique a arroxar dúbidas e todo tipo de sospeitas sobre a labor de quen previamente afastaron da tramitación destas solicitudes. Tamén nos parece que, por non querer asumir as responsabilidades políticas que corresponde, estáse poñendo en dúbida a honestidade de varias persoas, de varias empresas e incluso de varias asociacións deste Concello. Yo solo quero decir que houve unhas declaracións, entrou nunhas contradicións. Eu, lóxicamente, non creo que Miguel tivera ningún interés en falsificar unhas facturas, supoño eu. Entón, que quede claro, porque despois aparecerá que eu digo que Miguel falsificou ou pudo falsificar. Eu non vou entrar a valorar porque eu non o sei. E que se non sei quen as fixo, o único que digo é que el dixo que non había tido contacto cas facturas. E despois demostrouse ao longo da investigación que sí, polo menos eso foi o que a mí me quedou bastante claro. Pois para mí é o importante.